Bueno, pois primeiro voume presentar. Todas entendedes galego? Sí? Bueno, Hai iniciación. Da igual preguntarte yo lo que... vale. Si non entendes algo, me paras e repito. Sí. Sí? Claro. Bueno, pois eu chamome Luz Campo, vivo en San Cibrao, aquí ao lado. Algúnas de vos creo que me coñecedes, si de vista, polo menos. Bueno, me dedico desde fai 4 ou 5 anos a dúas labores simultáneas, que é a docencia e o coaching. A docencia xa é máis antigua na miña actividade profesional. Eu formeime como filóloga, son licenciada en filoloxía inglesa, pero os meus derroteiros profesionais me levaron polo mundo da empresa, do comercio internacional. Según acabei a carreira, pois empecé a traballar en exportación. Isto en 10 anos, viaxando polo mundo e facendo labores de venta e de marketing. E, bueno, no 2009, coa crisis, coa burbuxa inmobiliaria, pechou a empresa e xa me pasei a dedicar á docencia, exclusivamente. Concretamente de certificados de profesionalidade relacionados con marketing, comercio internacional e idiomas. E ao mesmo tempo comecei a ter contacto co mundo do desarrollo personal a través de diferentes formacións. É dicir, antes sempre fun moi aficionada a este mundo e, bueno, pues, tuve esa inquietude desde a adolescencia prácticamente e, bueno, pues co tempo cada vez me fun, digamos, acercando con máis profundidade a todo este mundo, non? Formeime, teño un máster en liderazgo emocional e inteligencia financiera e tamén son practitioner de PNL, de programación neurolingüística. Gústame moito tanto o mundo da educación como o mundo da empresa, son compatibles, evidentemente. E bueno, e desde vai facer 3 anos, este ano, pois puxen en marcha un emprendimento xunto con unha compañeira en San Ciprián de un centro de coaching, de bienestar. Facemos acompañamento a nivel individual e impartimos charlas, talleres e formacións. A miña compañeira está especializada sobre todo en temas de duelo e eu pois levo temas de educación e de coaching empresarial, sobre todo relacionado con marketing. E o que hoxe vamos ver aquí vai ser relacionado con comunicación e corresponsabilidade. Bueno, tamén, non sei se sabedes, estuven como 5 anos na directiva do Observatorio da Mañá pola Igualdade, polo tanto, os temas de xénero tamén me tocaron bastante de cerca. E intento compartir pantalla. E hoxe, pois, vale. Que esperades desta charla, deste encontro? Tedes algunha expectativa en concreto? Recursos comunicativos? Ferramentas? Que aparecerán unha chave das notas por aí para gestionar dos de enviante. Perfecto. Bueno, a chave das noces é unha ferramenta, non deixa de ser unha ferramenta. Vale para as noces e pouco máis. Non hai varitas máxicas, non hai, bueno, non hai ningunha fórmula que sea perfecta para todo. Creo que a fórmula que se aproxima máis á perfección é, sobre todo, a presencia. Estar presente aí para eles. Estar disponible, escoitalos. Esa é a fórmula universal.
Todas as demais, eu creo que además a que tenga máis eficiencia, a máxima eficiencia, ¿no? Porque estar en presencia con eles, estar presente, estar atento, facer escoita, e estar cando nos necesitan e confiar en eles, eu creo que é o que abarca, bueno, pues máis radio de acción ao largo da súa vida, tanto desde 0,1, desde que teñen días hasta que son xa maiores, ¿no? Maiores de edad ou adultos. E despois, pois, hai moitas outras que, bueno, cada un pois, vai incluindo, vai adoptando, según pois, resonen máis coa súa forma de criar, ¿no? E tamén pois, coa facilidade que teñas para integralas no teu día a día. Entonces vamos ver unhas cuantas, sí, espero que vos sirvan e que algunhas incluso as vayamos integrar aquí de alguna forma con unha pequena práctica. Temos 1 hora e media, non é moito tempo, pero espero que por lo menos unha ou dúas que as levedes xa postas. Vale, bueno. A comunicación, como sabedes, é unha ferramenta moi poderosa. A linguaxe está feita para comunicarse, nos comunicamos, entre outras cousas, para interrelacionarnos, para poder transmitir ao noso entorno os nosos desexos, as nosas inquedanzas, o que queremos, como nos sentimos. E como o facemos é moi importante, e a verdad que non nos enseñan moito desde pequenos, nin cando somos máis maiores, ¿no? Como comunicar, como conseguir unha comunicación eficaz, efectiva e afectiva ao mesmo tempo, ¿no? Porque non todos os contextos necesitan comunicación afectiva, pero sí casi todos 100%, porque a súa finalidade necesitan comunicación efectiva. Entón, así, para empezar a calentar, a ver se funciona isto. Okay. Vamos primeiro mirar o sentido da comunicación. Despois veremos puntos de referencia clave e aquí van entrar moitas ferramentas que vamos ver, bueno, unhas cuantas. E primeiro vamos a reflexionar un poquinho no para qué da comunicación. Ahora acabo de dar así unha visión un pouco xeral, con uns puntos tamén interesantes, pero además do que dixen, para que nos comunicamos. Además de para transmitir información, para expresar o que sentimos ou o que queremos. Que máis se vos ocurre? Historias. Negociar. Sí. Claro, para expresarnos, como decíamos ao principio, expresar o que sentimos, as emocións, os pensamentos que nos pasan pola cabeza. E coa comunicación, que creamos? Vínculos. Súper importante, os vínculos, ¿no? E sobre todo no nivel máis cercano, no nivel afectivo. Entón, cando eu me comunico tanto como a miña parella, como cando me comunicaba con miña nai ou cos meus irmáns, e cando me comunico cos meus fillos e fillas, o vínculo é o obxectivo principal, cuidar o vínculo. Porque a veces, que pasa? Que nos olvidamos
de a través de como lles falamos, que eso sexa o primeiro. Cuidar o vínculo. Que o clima da nosa relación sexa afectivo, que nos sintan aí, con eles, incondicionalmente. Eso é o que genera o apego seguro, que, bueno, en disciplina positiva e bueno, en psicología se fala moito do apego seguro, vale? Os nenos necesitan ese apego seguro para crecer con, bueno, con máis ferramentas, con máis amor propio. Ese apego seguro se convirte, si se eleva, si se ten moi presente, sobre todo cos progenitores e, bueno, en xeral coas persoas que están encargadas dos nenos, si sinten ese apego seguro, vanse convertir en adultos que van ter un traballo moi avanzado en cuestión de amor propio. Non van buscar fora cousas que eles deberían saber que teñen dentro, porque foron criados en ese apego seguro, en ese amor incondicional. No seu proceso de individuación, vale, sentiron que se podían expresar libremente sin ninguna condición, que podían ser eles mesmos. Por eso a comunicación na familia é pois fundamental para que ese proceso de individuación sexa sano, o máis sano posible. Entón, bueno, hai diferentes contextos na comunicación, pero o que nos interesa máis hoxe é este, ¿no? O que nos ocupa principalmente é o contexto da familia, da crianza e da educación. E é crucial ter en conta que a parte afectiva, o vínculo debe ser o centro sobre o que xira toda a comunicación, vale? Trátase de fomentar o apego seguro e de estar presente para os nosos fillos, fillas, alumnos, alumnas ou menores ao noso cargo. Vale. Ben, entonces vamos ver nas próximas diapositivas, nos próximos puntos, diferentes, sobre todo, 3 aproximacións á comunicación en 3 pasos. Ou unha aproximación á comunicación, perdón, en 3 pasos. O primeiro é o clima da relación, o segundo, tomo a perspectiva da nena ou do neno, e o terceiro, aporto a miña perspectiva. Bueno, parece moi complicado, pero aporta moita claridade. Si collemos este esquema ou esta estructura, vale, que ao principio pode resultar un pouco, bueno, un pouco encorsetada, pero acabas fluindo con ela co paso do tempo e sin tardar moito, Se a entendes, hai moitas cosas que xa as facemos de forma natural, moitos xa as temos incorporadas, non? Solamente hai que pulir algunhas cousiñas. E sobre todo creo que as que estades aquí, que me parece que tedes bastante, é que sempre paso mesmo, as charlas sempre ven a xente que xa ten unha apertura bastante bueno, grande con respecto a este tipo de cambios, ¿no? De integrar cousas novas para mellorar, digamos, pues, as nosas relacións ou o noso contexto familiar ou personal. Bueno, entonces vamos ver primeiro o que son o que sería crear o clima da relación, vale? Aquí gústame ver 2 puntos primeiro, o noso rol como adultos, como vemos aos nenos, é dicir, cando me vou comunicar con o meu fillo, coa miña filla, con un alumno ou unha alumna, como o vexo? Son eu superior, ele é superior, somos pares, que somos iguales, vale? Os nosos nenos, dos que somos responsables como profes, como papás ou mamás, como tutores legales, son os nosos iguales. Non me refiro a eles o que teñen que pensar eles, sino nosotros, a hora de comunicarnos con eles,
vale? Temos que ver que non son iguales realmente. Somos iguales porque somos humanos, vale? Eles están pois, nunha fase de desarrollo diferente a nosotros, ¿no? Pero non somos iguales porque somos responsables de cuidalos, de darles cuidado físico, psicolóxico e emocional. Por lo tanto, temos que ser moi conscientes a hora de comunicarnos con eles de ese rol. É difícil, obviamente, é difícil tener un rol como papá, siendo papá activo, siendo papá frontelero, pero siempre ocupando el rol de papá. Es que el rol de papá o de mamá, ese rol ese no se pierde nunca. Mi papá muchas veces me decía, no puedes contar para lo que hicimos. Siempre te voy a decir, pero yo soy tu papá. No soy tu amigo, soy tu papá. Claro, pero el papá guía, el papá acompaña, el papá está ahí cuando lo necesita. Pero de esa crianza respetuosa donde soy amigo del chico y le valido, y yo siento que a veces es difícil no perderse en ese camino y ubicarse. Claro, ¿no? Exactamente, los roles tienen que estar claros. O sea, el padre es el padre, ¿vale? Y conlleva unas responsabilidades hacia ese hijo, ¿vale? Que implica, pues sí, acompañar, validar, porque tienes que validar emociones, ya lo veremos luego. Pero lo principal es eso, que mi rol es de superioridad, vale? Eu estou por encima do neno con respecto a que son responsables porque teño que cuidar da súa integridade física, psicolóxica e emocional, vale? Entonces, desde ese nivel me teño que comunicar con él, vale? Pero eso non me deixa a min de que teño que percibir, bueno, isto non tocaba ahora, de que son humanos como nosotros, de que son seres humanos, porque a veces falámosles como si fueran, ¿qué? Como si fueran tontos. Sí, como unha inferioridade, pero non de decir somos responsables, non, inferioridade de este ser humano non está ainda acabado de facer. Faltan ainda varias preveduras. Non, non é iso. Unha cousa é, pois eso, que eu sexa responsable, que teña que estar aí, que me necesita, e outra cousa é que sexa un ser inferior. Non, é un ser igual a min porque é humano. Vale, entón eso é moi claro. Outra cousa que tendemos a facer tamén é percibir aos nenos ou as nenas, aos fillos, con un sesgo dependendo do contexto das circunstancias en que estemos. Porque se eu estou cansada ás 8 ou 9 da noite que chego a casa tuve moitos problemas no traballo, se o neno ven berrando porque se lle rompeu un xoguete, que vexo eu aí? Un problema. E o neno non é o problema. Onde está o problema? Se eu vexo un problema, onde está o problema? En que non me estou regulando, non me estou sabendo regular eu. Que non pasa nada, que a todo mundo lle pasa. Outra cosa é que eso pues, se convirta en unha costumbre, vale? Pues un berro de vez en cando non podemos evitar. Ou mellor sí, pero que decir, tampouco con todas estas cousas que vos vou ir dicindo, non quero que vos levedes ao xuicio e a decir, joder, que malo fixen, que desastre, non sei que, non? Porque, vamos, iso é normal, o vamos facendo da mellor forma que sabemos en cada momento, vale? E son erros e, bueno, pois non fai falta flaxelarse por ele. Agora, pois o bon que teñen os nenos é que son presente. Eles son presente, auténtico presente. Entonces, si te corriges, si te reinicias, é unha pasada. O reciben de maravilla. Entonces, esa é a gran ventaxa. Para animarnos a correxir certas cousillas que podemos correxir, vale? Tamén hai quen nos percibe como un error, que están corregindo continuamente, ou como un medio para un fin. Teño fillos para sentirme realizada como nai. Se dá o caso. Bueno, eu estuve aí,
cando me quedei embarazada, que xa moitas amigas miñas xa tuveran nenos, claro, eu estuve unha temporada, Dios, con unha envidia de, jo, que eu tamén quero ser mamá, pero realmente, claro, eran outras edades, non? Non me parei a pensar, pero para que quero ser mamá? ¿No? Que despois, bueno, disfrutei e aprendí moito bueno, e sigo aprendendo e aprenderei aínda. Pero que a veces, bueno, metemos aí cositas no saco que despois... E, bueno, en definitiva, que os nenos son seres humanos como nosotros e nosotros estamos aí para acompañalos, protexelos, non sobreprotexelos, que é o mismo, pero eso é importante, que é o que vai creando o clima co que eu me relaciono, no? Con el, o clima no que nos relacionamos, pais, nais e fillos. Vale. E, bueno, o rapport, non sei se sabedes o que é este concepto. Bueno, seguro que sí. Bueno, rapport é unha técnica comunicativa que consiste en a persona coa que te comunicas acompañala, acompasala, pois coa mirada, cos gestos, vale, para crear ese vínculo. Cando alguén fai o mismo que ti, vale, non é repetir como un mono, porque eso se nota moito, non? E rechina, pero cando alguén está sintonizando contigo, inconscientemente, a veces repites movimentos que a outra persona fai. Inconsciente e sutilmente, non suele ser, pois eso, imitar. Pero entonces, que significa? Que os gestos acompañan o mensaje? Claro. É dicir, cando eu me sento coa miña nena a falar, vale, eu, se ela está aquí sentada e me está mirando, vale, eu, pois, collo outra silla e me poño ao seu lado e estou mirando para ela e estou atenta e co meu corpo acompaño a escoita. Eso chamase rapport, vale? É como que estou sendo un reflexo do que ela me está expresando, o reflexo de recepción. Máis o feedback que llevas nas coitas que non en como se estás cando tú falas. Perdona, non te entendí. Me refiero, por tanto, como eu ascolto a ela e non a como eu estou falando. Sí, sí, o rapport, sí, ten máis relación de como a escoito, de como o meu corpo, vale, vai acompasando a escoita, vale? Porque eu podo estar escoitando e estar mirando para ali, sabes? Pero aquí non hai ningún rapport. Sí que estou non oindo e pode que este escoitando, pero non hai rapport. Ela non se vai sentir igualmente escoitada se eu estou pois mirando para ela, asentindo. A veces facemos inconscientemente eso, que ela cruza unha perna e eu a cruzo, pero sin querer. Nótase moito cando estás facendo adrede, vale? Cando estás repetindo os movimentos. E eso consiste o rapport. Non sei, los chicos do Zoom, como vais? Todo ben, chicos do Zoom? E chicas? Bueno, chico e chica. Tania está coa cámara apagada. Bueno. É que, como Juan non tiña cámara, vou mirar a ver se, que claro, aquí teño que salir de... Creo que se... Uno nuevo. Todo bien. Gracias. Vale. Pues entonces seguimos. Vale. Bien, pues en esa primeira parte de crear o clima, vale, pues temos esa asunción de que estamos por encima porque somos responsables, non porque somos mellores nin peores. Sí que os vemos como seres humanos, non como errores, nin problemas, nin un medio para ningún fin, e manteño ese rapport, vale? Esa conexión a nivel corporal para que ese clima sexa o apropiado para a comunicación. E vamos á segunda parte, que é tomar a súa perspectiva. Ahora xa van intervenir outros puntos que teñen máis que ver co linguaxe, vale? Co linguaxe directamente.
que son a escoita activa. Todos sabemos o que é a escoita activa, non? Perfecto. Además de que significa estar atento, a sentir, aquí hai que meter unha clara intención de entender, de querer comprender. Vale? Porque moitas veces que nos pasa que estamos escoitando e estamos pensando no que vamos a decir. Entonces, escoita activa implica estar presente totalmente, vale? E atentos ao que nos están dicindo, non pensando no que vamos a responder despois, nin sacando xa conclusións de oi, me está contando isto, seguro que o outro foi o veo e tal. Non. Vamos solamente a escoitar, vale? Bien. A ver si no me salto nada. Vale. En esa intención de comprender, unha boa técnica suele ser devolver resumido o que me dixo. Vale, porque a veces, sobre todo se están moi atrapados pola emoción, lles costa expresarse. E se non entendemos ben, pois está genial coller e decir, vale, entonces me acabas de decir que e eles aí se senten tamén tidos en conta. E, ostras, me está escoitando, porque está... E tamén nos sirve para clarificar. Vale? Clarificar, a veces pasa que, sobre todo cando son máis pequenos, pois dicen é que Naide xoga comigo. Naide xoga contigo? Sí, Naide xoga, pero quen non xoga contigo? Quen é Naide? Ir específico, porque Naide é imposible. Palabras como sempre, nunca, ninguén e todos na comunicación que fan. Generalizan e as generalizacións pois son eso, moi vagas e perdemos información aí. Entonces, clarificar, concretar, porque queremos entendelos, vale? Porque queremos ver de onde veñen as cousas que eles nos están contando, vale? Entón, é moi importante eso, clarificar. Descubrir a intención. Se hai un comportamento que consideramos, bueno, pues que non é beneficioso, dá igual. Ese comportamento tuvo unha intención positiva por parte do neno ou da nena. Sempre hai unha intención positiva. Para él, evidentemente. O que teñen que aprender e o que lles temos que enseñar, acompañalos a comprender que esa intención positiva é normal, está ben. O que pasa que hai que buscar un comportamento alternativo, unha estrategia diferente para conseguir esa intención positiva. Un neno pode pegar a seu irmão porque ven á súa habitación. Un neno pode ser de 12 ou 13 anos, pode pegar ao seu irmão de 7 porque ven á súa habitación a fisgar no que ten por ali. Evidentemente, pegar non está ben. Ese comportamento non o aprobamos. Unha cousa é o comportamento, outra cousa é o neno, o rapaz ou a rapaza. Entonces, nos toca sentarnos a falar co rapaz ou ca rapaza para indagar sobre a intención positiva. Non llevamos a preguntar cal é a tua intención positiva. Eso non, así non se fala con eles, evidentemente. Se non, os pobres dirán, pero a esta tía que lle pasa, que ahora mismo volve a sentar un... Entonces, vamos pues preguntando. Bueno, despois de validar a emoción, que veremos despois tamén como se fai e tal, pois, e para que fixeches eso? Porque os porqués son razóns. Se preguntamos por qué, vai nos dar razóns e excusas. Vale, aí non vamos chegar a esa necesidade que hai detrás de ese comportamento. En cambio, con un para qué, aunque a primeira vez non entendan moi ben que significa ese para qué, vale, e lo podemos reformular, podemos facer... Bueno, pero realmente, que hai detrás de eso que tú dices ahora? Non te estou entendendo ben. Vale, despois faremos algún exemplo así práctico aquí, todas xuntas. Entón, cando cheguemos a esa finalidade, lle dicemos,
Claro, porque igual te dice, pero ¿para qué lle pegaches? Pues para que me deixe en paz. ¿Y para qué queres estar en paz? Pues porque quero estar tranquilo. ¿Y por qué queres estar tranquilo? Ou para que queres estar tranquilo, mellor? Pois pode ser, que isto é toda unha suposición miña ahora, vale? Pois porque quero estar solo na miña habitación e ter privacidade. Ah, privacidade, vale, esa é a necesidade que hai aí detrás de todo eso, ¿no? Tranquilidade e privacidade, vale? Pois como podemos conseguir que tú teñas tranquilidade e privacidade sin ter que pegarte a naide? Entonces, bueno, aí xa podemos ir descubrindo maneiras alternativas de conseguir esa necesidade, vale? Que despois aí podíamos seguir indagando un pouco máis desa necesidade de privacidade e porque non se sinte solo si o seu irmão é o único que non lle permite ter privacidade. Bueno, aí se podrían facer máis indagacións, vale? Pero bueno, o que sí que temos que ter claro é que sempre vai haber unha intención positiva, que é moi interesante ir a descubrila porque esconde unha necesidade que está aí tapadita, vale? Unha necesidade que o neno sinte que está tapada e non sabe expresar pois a veces da mellor forma posible, ¿no? Bueno, a legitimación emocional. Isto é moi básico, o sea, é fundamental. Déjame ver se me saltei aquí algo. Bueno, aquí puedo volver despois. Como vamos de tempo xa? Vale. As emocións son parte moi importante da vida dos nenos. Por qué? Bueno, igual xa o escoitastes algunha vez, pero os rapaces hasta a edade de 20 anos, 20 e pico anos, non teñen desarrollado totalmente o cerebro. E, bueno, isto é para representar o cerebro triuno, non sei se oístes falar del. O cerebro non é que teña tres partes, nin que sexa así literalmente, é un pouco máis complicado, pero sí que sirve para explicar moi ben como é o comportamento dos nenos e nenas con respecto á súa xestión emocional. Entonces, e isto para enséñollelo a eles tamén, e les axuda moito a entenderse, non? Entonces vemos que na parte central do cerebro, digamos que a máis antigua, a máis básica, a que primeiro tuvemos, foi o cerebro reptiliano, ¿no? Que sería este primeiro escalón de aquí. Este, digamos, cerebro forma parte dos impulsos máis naturales, vale? Ante ataques, vale? Pois podemos huir ou podemos defendernos, vale? E este é o que funciona super rápido, vale? Ante unha amenaza, imagínate, estou cruzando a calle, vexo un camión e me vai a atropellar, ¡fum! Ven a adrenalina e corro para un lado ou para outro, vale? Para escapar. Ou se alguén me ven a atacar, o mismo, vale? É o que se pon en marcha ante esas situacións de supervivencia, modo supervivencia, vale? Este teñeno os nenos e as nenas. Despois ven o cerebro límbico, que é o que gestiona, bueno, gestiona non, no que se producen as emocións. Vale, nin este cerebro, nin o reptiliano, nin o límbico teñen a capacidade lingüística. Aquí non se pode razonar nada. Vale, con falar e explicar e tal, non consigues nada. Vale. E despois está a corteza prefrontal, que aí é onde está a linguaxe e o razonamento, a capacidade intelectual de facer cálculos, pensamento creativo, ética, planificación, decisión, empatía, análisis, vale? Pero este é o que eles aínda non teñen desarrollado de todo, para poder un pouco regular, sobre todo, esta parte de aquí, emocional. Polo tanto, claro, os nenos son como un pouco presa das súas emocións e non teñen a capacidade de regularse que temos os adultos. Entón, cal é o noso papel aí fundamental? Como acompañades as emocións dos vosos fillos e das vosas fillas? Cando estallan en choros, en
Ah, Presente. Actúa. ujú. Claro. ¿Qué significa eso de a dónde nos dejen llegar? Bueno, un abrazo podría contener muy bien, pero a ver, Pero hacer no lo sé sacar. No, a veces no se queda en contacto físico, ¿me entiendes? Es todo Ujú. tu proceso. ¿Sí? Claro, cuando están en ese estado de eso, tomados por la emoción, moitas veces non hai que facer nada máis que estar aí. Claro, depende de que emoción sexa. Por exemplo, se é un cabreo enorme que se poñen a romper cousas ou a correr como locos ou a facer algo que os pon en peligro, entonces temos que collelos, vale, e poñelos en zona segura, en sitio seguro, ou agarrarlles as maos para que non peguen ou algo así, vale? Sin decir ni mu, non hai nin que decir nada, solamente collelos e poñelos a salvo, vale? Aí, claro, un abrazo, seguramente que non, non lles vai non lles vai pedir o corpo eso, nese momento, vale? Nese momento necesitan liberar enerxía, porque a ira pois, é unha emoción que pon en movimento moitísima enerxía, non? Entonces o único que podemos facer é, como decir isto de evitar males maiores, vale? Controlar, ter así unha zona controlada para que a cousa non se desmadre. Pero non lles decirlles que se calmen, que calen, que se tranquilicen. Todo isto non sirve de nada. Porque eles están na emoción e aí non hai linguaxe, non hai nada, non hai comprensión de nada. Están como desbordados. Entón, solamente presencia e estar aí hasta que se lle baixe. Respirar, acompañalos coa respiración. Esa é a regulación, a única regulación que hai para acompañar unha emoción. Estar con eles e respirar. Nada máis. No, tú vas respirando. Claro, eles estarán co seu ritmo. Tú a que tes que... claro, é difícil así decirlo, pero tedes que practicalo. Intentade practicalo. Sí, pero a primeira non vai salir. Non nos saliu a naide a primeira. Pero sí ir acompasando. É dicir, cando eles están hiperventilando, bueno, non hiperventilando, pero sí respirando tal, bueno, pois cando están así, tú tamén non o fas tan exagerado como eles, pero sí, respira así, ao son deles, para que eles vayan acompasándose contigo. E con ese ritmo empezas a pouquiño a pouco a ir baixando. E verás que por empatía é como un reflexo, algo que ten que ver coas neuronas espello, eles se van a ir acompasando a ti. Non vai ser rápido, vale? Pero sí que o vas notar. É como para conectar con el, vale, como que estou en sintonía contigo, non teño que poñerme aí, pero sí, vale, ok, vale, estamos así, respiramos, sí, e vamos respirando sobre e despois vamos espaciando, despaciño. É como cando alguén, tú, imagínate, chega a miña filla a mediodía a casa, toda cabradísima, me cago, porque non sabes o que te pasou? E eu, si yo contesto, a ver, cariño, cuéntame. É como, perdona, mamá, que estás aí xa en modo zen, a ver, que non encontran. Non teño que poñerme, a ver, que pasou, tal, pero sí que, como, que pasa, que pasou, non? Un pouco a compasar esa emoción, vale? Non poñerme para, digamos, contrastar, porque eu estou nunha esquina e ela está noutro, estamos en polos opuestos, non quero irme ao seu pelo, pero sí quero ir acercándome para ir atraendo. E os pequeniños igual, e só podemos facer coa respiración, porque con eles, como non podemos falar, nin utilizar o tono de voz, nin nada, pois a respiración é algo que hai que ir aprendendo de forma sutil, pero é a única forma de ilustraendo. Igual que cando están desesperados porque non poden respirar, porque están chorando. Entonces tú, pues, claro, cariño, sí, vale. Ok, sí. Oh, qué triste estás. Estás
vas respirando así e despois a vas calmando. É un ensayo, a ver. O único espectador é eles, podes ter algún por aí ao rededor que se quede mirando, pero que manos dá. Bueno, entendedes entonces más o menos en que consiste isto da regulación emocional? Sí, pois é super importante. E é, bueno, non se fai moito, eu, polo que vexo ao meu alrededor, non se suele facer. Solemos, porque claro, aí tamén pois, as normas sociales e todo isto, se así o cativo se che pon a berrar no supermercado, que vergüenza, Dios mío, que van a decir de mí, non? Ou no medio da calle, se te senta e se pon aí a patalear. Bueno, pois nada, nos quedamos aí mirando un ratito, pasará a xente, te juzgará, dirá o que queira. Sí, vaya madre que non ten un xeito, nin a maneira, non é como educan os fillos agora, hai que desastre. Sí, claro. Nada, pois tú aí, en plan, guardaespaldas, sabes, barrera, que non pase nada. Bueno, pois o que solemos ver é estas frases, ¿no? Cando eles están tomados por unha emoción de tristeza, do que sexa, de enfado, ¿no? Non chores que te pos fea. Cantas veces escoitamos esta frase? Pois ten telita. Non te enfades que non é para tanto. É que, se cho dicen a ti de adulta, é que esa é a diferencia de tratalos a eles como que son seres humanos. E se a un ser humano lle dices non chores que te pos feo, que che dice? Pois claro, pois un neno, ao final, tamén é un humano, un humanoide. E poste así por eso? Anda. Non te podes poñer así por cousas como esa. Vergoña de que? Vergoña de nada. Negas esa emoción, non? Por que non podo ter vergoña? Pois claro, é unha emoción. Hai intención positiva, nosotros temos intención positiva, aínda que nos equivoquemos, igual que eles, nos seus comportamentos que a veces son equivocados, todo humano ten intención positiva cando dice algo, vale? Que a veces non o ve ou non o fai da mellor forma. Entón, a intención positiva de estos comentarios, claro, pois moitas veces ten que ver con eles, outras veces ten que ver con nosotros, porque nos sentimos incómodos. Porque hai outra frase que dice despois: non te poñas triste que me pos triste a min tamén. Claro, responsabilizámonos a eles da nosa emoción. E o da vergoña, claro que non queremos que teñan vergoña. E é normal, bueno, pois porque é unha emoción que non nos gusta e non teñen por que ter vergoña deso, pero nosotros desde a nosa perspectiva de adulto nos parece que non teñen que ter vergoña diso. Pero eles desde a súa perspectiva de adolescentes ou de nenas están vivindo esa emoción, por tanto hai que validarla. Entón, decirlles, entendo que teñas vergonza, xa é como, wow, vale, polo menos me entende. E despois xa razonarás ou xa iredes falando, cando sexa o momento de, bueno, pois, por que, de onde ven esa vergonza, que hai aí, detrás, para que, como quere que a vexan, si que a vexan así ou asá, depende de que a queiran, moitas cousas. Aí podemos buscar e encontrar moitas cousas interesantes das que poder falar e das que poderes poñer. Pero primeiro é, vale, pois entendo que teñas vergonza, claro que sí. Seguramente, ao mellor ahora non me acordo, pero a tua idade eu tamén tiña vergonza de moitas outras cousas, como a ti. Entonces, apoiar, o sea, validar a emoción non implica que non estemos de acordo, ¿no? con iso que están vivindo, porque nos produce unha incomodidade e hai algo aí que hai que correxir. Vale, pero primeiro validamos, despois correximos. Bueno, e non sei, seguro que vos ven á cabeza algún exemplo por aí máis que non está aquí, que non sei se... Pero bueno. Si eso, medo, tú eres super valiente, ¿no? Precisamente ser valiente que facer as cousas igual con medo tamén.
que estos estudiantes danos una mochila. Claro. Que no tenemos que interpretar. ¿Qué te pasa a ti? Que hay que procesar a fondo. As emocións solo hai que vivilas, experimentalas, respiralas, que veñan, que teñen que ir, porque é unha enerxía que ven e se van, fruto de interpretación de pensamientos, da realidade que temos e pois todo eso varía moito dunhas persoas a outras, o que a unha persona lle produce tristeza, outra lle produce ira, outra lle produce vergonza, outra lle produce outra cousa, non? Entón, solo son eso, enerxías que surxen a raíz de pensamentos e cada un ten os seus. E non son nin boas nin malas. Que unhas son máis incómodas e outras máis cómodas. Claro. Pero todas hai que experimentalas e nos nenos hai que sempre acompañalas e validadas. E decir, entendo que estés triste. Vexo que estás triste. Vaya, estás triste. Bueno, vexo que estás enfadado. Vale, estás enfadado. É normal que estés enfadado. Eu tamén estaría enfadado se fose ti. E despois seguimos. Pero esa parte é fundamental. Validamos o enfado, pero non o comportamento, se é que rompe algo, ou pega a alguén, ou... Vale. E esa frustración, pois tamén a temos que validar, é comprensible que estés así. Vale. Pero se valida llegar a este punto. ¿El qué? Ocurrido de forma inmediata. O sea, yo valido un sentimiento de rabia, pero de la rabia a golpear, romper, en ese momento valido esa acción ocurrido de inmediato. No, corregir tienes que corregir si le hace daño a alguien, evidentemente, o si va a romper algo, ¿vale? Lo corriges y lo pones ahí, ¿vale? Y validas la emoción diciendo simplemente entiendo que estés así y esperas a que se calme. Pero hasta que se calme, hasta que esa emoción no haya sido regulada, no vas a poder razonar con él para nada, ni corregir, ni explicar, ni nada de nada. Tienes que esperar a que se vaya regulando y luego ya, pues empezamos a hablar. Pero es que es inútil totalmente. No, espera a que esté calmado. Pero é que non é o chaquetón, hai algo máis. Hai algo máis aí, e o mellor pois ese non é o momento de indagar, pero sí que noutro momento no que podas aproveita. E é unha das cousas que vamos aprender a facer despois, que facer unha labor de investigación. Vale. Coas preguntas, cos pequeniños é máis complicado, pero sempre podemos facer hipótesis, vale? Podemos empezar a decir, será que a mellor estás enfadado por isto ou por aquelo, ou porque che pasou isto, ou a mellor non é isto, igual é outro, vale? Se son tan pequeniños é difícil. Cando son máis maiores e xa teñen capacidade de razonar e tal, hai que investigar. Non temos que meter a nosa interpretación nin as nosas ideas neles, vale? Se trata de vamos a ver, non temos nin idea do que lle está pasando pola cabeza ao meu fillo, porque a veces te sorprendes das movidas que se montan, porque se non las montamos nosotros, pois as deles son la leche. E claro, cando eles teñen un mapa e nosotros temos outro, vamos polo noso e o deles queda totalmente... Entón, claro, aí non conectamos e eso vai escalando e se siguen enfadando no seguinte, e no seguinte, e no seguinte. Entón, por eso é moi importante preguntar, facer esa labor de investigación. E para que? E ao mellor un día non conseguimos, pero pois outro día máis, e ao final conseguiremos ver que é o que pasa aí detrás de todo eso. Pero é unha labor de investigación total, de Enola Holmes. Vale, quería facer... Tedes algunha pregunta, algunha aclaración sobre algunha das cousas que acabamos de ver? Hai algo que
que vos derades conta así como un insight de ostras, isto sí que é importante, que o podo cambiar e que me pode aportar do que acabamos de ver hasta ahora. É un para qué. O para ¿Qué? qué? ¿Por qué? Mm, No saber para qué. O para qué fai cambios importantes. A veces non entenden o que para qué, pero sí podes ir, pero con que finalidade? Que pretendías conseguir con isto? Tamén es outra. Ujú. Buena técnica también. Sí. No sé, me perdí un poco después de salir. Pero aquí pasamos de cómo te fue con bien. Ujú. ¿Y qué quieres? Nada. Y hablaste. No me acuerdo. Cerrado. Ujú. Entonces, mientras más preguntaba, más íbamos mirando después. Entonces, mamá se puso en decir, y hay una psicóloga que dice, entonces partamos por, a ver, ¿qué debo responder? Y cuando le doy un cargo, me dice, tres cosas buenas que te pasaron, y tres malas, y tengo tres malas. No me acuerdo, mira, te voy a contar de tres cosas buenas. Esta es mi forma de saber cómo nos estamos relacionados, que me disgusta, que no le disgusta. Y ella espera que yo diga mis tres buenas y mis tres malas. Ujú. Y eso me funciona. Igual que en la noche, cuando vamos a dormir, yo después me decía, no, y ya no me decía, ¿qué tal tú? Ujú. ¿Cómo te fue? Pero por eso te bueno, yo hice esto, en la mañana de esto, me cansé por esto, no me dio tiempo de esto, bueno, mamá, mira, yo hice un ejercicio de matemática, o sea, fue la única forma que yo podría entrar. Porque ahí hay dos cosas que hemos hablado, que es lo de las generalizaciones, el cómo te va, bien. No concretas nada. En cambio, las preguntas esas de ¿qué es las tres mejores cosas que te han pasado hoy? ¿Vale? Que igual eso lo estás preguntando 2 o 3 meses y luego ya se cansa. ¿Vale? Hay que cambiar esta pregunta. Claro, porque es... Sentirte como, exacto. como que no invada mi espacio, no sé, yo lo veo así como... Y el hecho de tú compartir también, no lo ven, es que claro, es como, parece, viene el interrogatorio del día, ¿vale? Con generalizaciones e interrogatorio. Pues así, no, vamos, se les quita las ganas de contestar, pero es normal, es comprensible, ¿no? También puede ser que en algún momento dado, aunque hagas esas preguntas, te contesten como monosílabos, pero es que no siempre están con el mismo humor de hablar, igual que nosotros, ¿no? Entonces eso, pues nada, dice, bueno, pues parece ser que hoy no estás de muy buen humor o haces ese comentario y tal, va, lo entiendo, yo a veces también me apetece hablar y ya está. Y esperamos a otro momento. Si quieres en cualquier otro momento me cuentas, ¿no? Me tienes aquí, ¿vale? Pero es esa comunicación que harías, pues, con tu mejor amiga, al final. Es un poco trasladarla, pero al lenguaje de los críos, ¿no? Para verlos al mismo nivel de humanidad, ¿vale? Y eso funciona. Y con los adolescentes, bueno. Bueno, pues nos queda última parte que sería, a ver, que non sei se nos dará tempo. As mensaxes eu e mensaxes tú. Cando xa regulamos a emoción e un pouco exploramos intencións, aprendemos a explorar as intencións, que hai detrás, que necesidades están aí sin cubrir, porque están frustrados, etcétera, etcétera. Hai outros momentos de comunicación nos que enviamos mensaxes directamente. Entramos pola porta, están os zapatos tirados polo medio do salón, a mochila ali no quinto pino, o chaquetón pois no outro lado, e o que che sale, que che sale? Salen che sapos e culebras pola boca, non? A ver, Ok,
Vamos a facer aquí un pouco de interpretación. Vou vos dar aquí uns roles con esa situación. Vamos a ver. Onde están os zapatos? Esta é unha. E a outra. Esa é outra. Non están aquí. Bueno, isto é outro tema, pero da igual. Vamos recapitulalo. Tú lees o rol da nai e tú, Rei, lees o rol da filla. Mira, Leo, me siento un poco ridículo. Pois aí a tua compañeira, non pasa nada, non nos íbamos reír. Bueno, espera, no, primeiro, vosotros despois. Primeiro, a ver, polas dúas. Tú fas de nai e tú de filla. Sí, me suena bien, pero si lo verbalizo, se me da bueno, normal. Primeiro van ler as dúas, vale? Hombre, déjame preguntar. Como hacer esas tiradas de tus zapatos, no me gusta. Recuerda si me dio déjame los dejes tirados dos veces. ¿Cómo? No te compares conmigo. Por cada vez que os deixo eu, ti deixalos ti. Eu non paro de facer as cousas por ti. Así que recolle o teu e non me replique. Si, me soy eu. Eu soy. Podíamos ser calquera en calquer momento. Sí. É unha resposta bastante habitual e normal, ¿no? Vale. Pois ahora vamos a interpretar desde ese sería un rol no que eu me vexo por encima humanamente da outra persona, vale? Porque tú eso dirías yo a tua irmá. Sí. Vamos. Si eu... Que tal é a relación con tua irmá? Sodes objeto de estudio. Pero mira, primero solamente con miña madre, con ela, que estou intentando crear ese ambiente de tal, ¿no? Para criada. Claro, exactamente. Xa está preparada para filtrar. A ver que vos parece esta outra versión. Quen era nai? Non sei, eu son a nai. Deixo os teus zapatos por el. Y también los deixas tirados las veces. É certo. Ás veces, faigo sen darme conta. O que non cambia. O que non cambia é que non é o seu sitio e nos podamos interpretar. As dúas temos que deixalas no seu sitio, no zapateiro. Pero si tú eres a filla y te falan así, si tú eres la hija y te hablan así... Pero puede ser que la primera vez y a la cuarta, Ujú. al cuarto ya. Claro. Y a la décima, peor. Aguanté así 4 veces ya, la siguiente. Pero ¿habéis probado hacerlo así, 5 o 6 veces seguidas? Nada. 10, 20, 30... No, seguidas igual no. Seguidas 3, 4. Máximo. A la cuarta y según el tiempo. Según el reloj. Claro, e según tú estés... Sobre todo antes de ir al cole y antes de dormir. Sí. Y antes de actividades. Que según los psicólogos dicen que esos deben ser los momentos más zen para... Pero es que comer no nos deja ser como eres tenso, Pero eso é fruto do noso estado emocional, do noso estado mental, vale? E isto é bastante neutral. Son nenos, os nenos deixan todo revolto, é a súa naturaleza, vale?
Outra Esa naturaleza 10 veces. Sí. Non o fan, non é nada personal. Miñas más por eso eu diría. Non é nada personal. Teñen épocas en que son máis ordenadas, pero o que suele, vamos, está demostrado que isto funciona máis porque eles o fan, digamos que fai un chamamento interno á súa afán de colaborar na casa. Desde logo, con reproches non funciona. Funcionará con amenazas. E consigues un neno que pues, funcione tamén na sociedade por amenazas e co medo, pero que non faga cousas por colaborar. E na súa familia, nosotros isto reproducímolo, sabedes por qué, non? Porque nos criaron así. Claro. Estamos traspasando a forma de crianza, vale, que nos tuvemos para os nosos fillos. Aínda que conscientemente, vale, queremos facer reformas. E intentamos facelas e facémolas. Pero hai moito que aínda nos queda por El tema é, se o seu funcionamento natural é este, e eu aplico esta técnica, vais a corregir ese funcionamento, non se vai a corregir o funcionamento natural, xa non vou conseguir nada, porque os zapatos conseguir por mí. Que vas conseguir, como decíamos ao principio. Vas conseguir un vínculo máis forte, máis estable e que aporte, bueno, pues un criterio máis de comunicación afectiva e amor propio. Porque a veces isto, a ver, eu creo que aquí non hai ningún caso así extremo, pero hai nenos que reciben unhas broncas tan fortes que eles se creen que non son queridos por esas broncas e por esa forma de falarles. Claro, pero eu aplico isto 3 veces, 4 veces, perfecto. Siguiente paso, que te diré. Tamén lo he intentado. El último es la vez que, y así vamos a hablar corriendo. El último es la vez, el último que llegue. Entonces, Sí. O siguiente paso é seguir intentando. A ver, hai edades. ¿cómo podría poner los míos? Mejor quitándole un poco de a la situación. Mira. Habrá que perceber, digo yo. Sí. Hai edades nas que podes facer cousas diferentes, é dicir, cando son máis pequenos, pues pouco máis tes que, bueno, plantear, vas a ver, esta casa, vale, vamos a plantar as normas familiares aquí, pues queremos pues ter a casa medianamente recollida, polo menos non tropezar coas cousas porque nos podemos mancar. Exactamente, queremos salvar os dentes, moi boa. Entonces establecemos que, pues as cousas no seu sitio, vale, na medida do posible, por favor. Estamos todos de acordo? Vale, e implicalos a eles tamén. Isto é un traballo de fondo. Eu teño 16 anos, Levo tantos non, porque non tiña tanta conciencia sobre isto cando era máis pequena, pero eu sigo encontrando a mochila onde non é, e os zapatos a veces tamén onde non é, e sigo repetindo a mesma mensaxe. Claro, algunha vez me escapa, joder, Lara, estou hasta as narices. Sí, se me escapa polo medio. Son humana, vale? Pero me sinto moito mellor cando me comuniquei desta forma. Non é que me flagele cando faga de outra forma, sabes? Pero vexo que algo non se rompe, pero non é igual. No, está claro. E na forma en que despois eles che devolven a súa comunicación, tamén o notas. Porque che responden ao final, como tú lles falas, eles che responden, che acaban respondendo. Entonces non che dicen cousas como non me fixeches a comida. Pois ao mesmo tempo, vexo que non está a comida feita. Non é o mesmo que che digan, vexo que non está a comida feita, que non fixeches a comida. Un mensaje tú e unha descripción de un feito. E según como te pille tamén, porque a veces a miña filla chega do instituto eso ás 3 da tarde
e eu veño de traballar ás 3 da tarde, non fixen nada de comer o día anterior, e me dice, mamá, non hai nada feito, que facemos? E algúns nenos, que eu tamén estou noutras casas, a comida, que? Quen foi a comida? Non está feita, a ver. Temos abandonados. Abandonados. ¿Qué va? Pero me parte de risa. Aquí en la sombra. Temos aquí un participante na sombra. A ver. Sí, sí, sí. Bueno, Juan sigue. Ui, Tania foixenos. Non nos despedimos dela ni nada. E está Kiko. Hola, Kiko. Hola, ¿qué tal, chicas? Ben, ben. Este é da casa. Nunca mejor dicho. Voy para allá. Bueno. Juan, todo ben? Sigues aí? Hola, non te escoitamos. Puxo o micrófono, pero non te escoitamos, Juan. Ai, Tania sí que está, o que pasa é que non tiña a cámara ahora. Sí. Bueno, pois se non tenéis preguntas, seguimos, que teño que terminar, que xa é tardísimo. Claro. Por curiosidad. Sí. ¿Qué opinas de la crianza que recibimos nosotros? Esta crianza que intentamos plantear. O sea, nuestros padres estaban. Porque yo siento que no salimos locos. Claro. Algunos más que otros. Quizás por un momento que hablamos de darle seguridad al niño, yo me recuerdo que a mí muchas veces en público, esto lo comento. Mamá, yo quiero más. O sea, es como muchas cosas que uno trae también, que trata de no cometer. Pero yo considero que esa educación no fue tan mala ni satanizada como... Yo estoy completamente de acuerdo. Non, é cuestión de satanizar nin de decir que era malísima, pero bueno, ten cousas que mellorar. Claro, también hay que saber que todos no fuimos, ¿no? Pero yo voy a poner una anécdota. Yo sé que es muy radical, pero yo me recuerdo que en una conversación de adultos los niños no participaban. No, tú opinabas y no opinaba. Y yo sabía que cuando la visita se iba, a mí me iba a enseñar. ¿No? Yo como mamá ahora y como adulto sé que eso está mal. Pero parte también de unos valores que yo tengo, donde hay... No quiero que se malinterprete, pero buenos días, permiso, ¿cómo está? Voy a interrumpir, quiero... O sea, no sé si me entiendes. Claro. No el mundo le debe algo a la juventud, sino que tiene que haber estos renglones de respeto, que creo que se ha perdido un poco. Pero usted, como ha estudiado todo esto, a mí me gustaría. Claro, ben, tú me preguntas qué opino de la educación que hemos recibido nosotros de jóvenes. Pues te digo que pues, hay muchas cosas que son muy mejorables, sobre todo lo que decía ella en temas de emocionalidad, de acompañamiento a la emoción. Y también el hecho ese, claro, es que lo de que los niños no pueden participar en las conversaciones de los adultos, depende. Es que hay contextos que sí podrían participar y otros contextos en que pues no tiene sentido, ¿no? Pero ¿por qué no van a participar, no? ¿Por qué no darles ¿por qué no pueden ser escuchados? ¿Acaso no es importante lo que tienen que decir los niños? Pero hay que ver en qué contexto, en qué situación. Creo que tú te estás refiriendo al hecho de que los adultos están hablando y aparecen para interrumpir o de malas maneras para decir cosas que no les han preguntado o que, no sé, algo así, entiendo, no lo sé. No sé seguro. Como muy general, no. Eu que recordo que toda a vida non son tan maior. Non é que cuesta ver a nena, os maiores falaron, se estaba, non se nos permite calada. E no meu entorno igual, sabes? Claro, que fai 30 anos, pois, en fin, Claro, pero que
Claro. Si están 6 adultos falando de cousas de adultos, pois pues non está unha conversación como ahora que deixamos entrar a darnos o seu punto de vista ou opinión, aunque non sexa, aunque non entenderan ben do que falamos, pero decir, a nosa non se nos deixaba tampouco estar, era algo normal. Claro, pero ve de lo normal ou ahora? Eu non, da miña niñez. Eu sei. No entorno era así. E iso como te facíate sentir de algunha maneira? Non sabía. Aceptábalo. Nin os meus veciños e amigos conocían a outra versión. Bueno. No, de momento. No, o sea, siempre me ha dado curiosidad. Conscientemente non, sí, conscientemente non apreciades así nada traumático. Pero pode ser que en outras cousas salga algo de eso, quién sabe. O non, ou simplemente, pois eso o vivistes normal. O que está claro é que dous irmãos gemelos ou irmás gemelas, aunque sean criadas da mesma maneira, vivindo as mesmas circunstancias e pasando os mesmos tempos cos seus pais e compartindo todo, van ter percepcións distintas da súa infancia. Por eso que tú eso percibíchelo como normal, pois non me extraña. E que outra persona en algún momento da súa vida lle surja por algunha, pois por algo que lle pase e empece a indagar e eso aparezca como parte pois de ese problema que ten agora, sí. Pero pode ser que sí, como pode ser que non. Sobre todo, para mí, o máis importante é esa regulación emocional e ese lugar que lle corresponde a un neno como ser humano nunha familia, nunha sociedade, e de ser atendido e de ser visto. Para mí eso é o máis importante, así a grandes rasgos, vale? Porque eso contribuye a un desarrollo a nivel emocional e psicológico pois bastante mellor do que nosotros tuvemos. Que terán outras cousas, seguro que sí. A ver, non lles vamos a solucionar a vida por facer todo isto, pero sí ya vamos facilitar. Por lo menos eu así o penso e así o estou experimentando. Ao final ter unha persoa, non sei, como un grado de autoestima permite despois no mundo criticar pois se Deus que menos canais, máis que non tienes. Sí, máis que nada ser consciente dos seus recursos, das súas fortalezas, das súas debilidades e do que pode aportar en todo momento, ¿no? Porque todos podemos fallar, todos podemos ter éxito, pero eso non nos define, ¿no? Para empezar, somos humanos e temos moitas cousas que dar e que compartir, ¿no? E que facer na vida. E iso é basicamente o esencial. E nin o mundo é de color de rosa, ni tampouco é negro, porque tamén hai moitos pais que crían os nenos como un mundo terrible. A mínima metenche unha puñalada pola espalda. Eso, tanto un foco como o outro, o que fan é disminuyen a capacidade de visión. Porque se tú estás centrado en ver solo o negativo, te vas perder moitas cousas. Se tú estás centrado en ver o positivo, te vas levar batacazos potentes a nivel emocional porque non eres capaz de gestionar esas emocións incómodas. Entonces, ter o foco aberto ás dúas cousas, pois claro, a vida ten cousas boas e ten cousas malas. E tú tes as habilidades, igual que todo ser humano, pois para transitar o malo e o bon. E iso é no que os temos que acompañar, sobre todo, en ser capaces de conectar con esas capacidades e esos recursos que teñen. E a comunicación pois, xoga un papel fundamental en iso, porque é a forma de facerlles ver. Eles, nesas edades tan tempranas, coa comunicación é como van dibuixando o seu mundo, coa comunicación cos pais, cos avós, cos tíos, cos irmãos, profesores, vale? Van creando o seu mapa do mundo, da forma en que os demais les falamos.
Teño que rematar con, bueno, mensaxes, isto sí non sei, mensaxes eu tú, son mensaxes de poñerme a min como suxeito principal, é dicir, cando eu quero expresar algo que me molesta de ti, eu non te fago responsable a ti do que me molesta, do que eu sinto. Entonces, expreso, en vez de decir, é que me pos dos nervios, vale? Que eso, a veces decimos aos nenos. É que acabas conmigo. Esa frase, non me digas que non a escoitaste moitas veces dos cativos. Me Acabas mata, conmigo. Pero, me mata. tú, que dices, Kiko? No, Escoitaches esa yo, frase algunha vez? sí. E Ya ves. dixéchela aos teus fillos. Me tenéis hecho una esclava cuando las madres dicen eso mucho también. Sí, Tenéis hecha unha esclava, dicen as madres. sí, Bueno. sí, sí, hostia. Sí, señor. Como cambio ese discurso? Eh, Pues diciendo cómo te sientes ante una situación. Ajá. No culpando al otro. Solamente comunicándote y diciendo cómo te sientes cuando la otra persona dice. Así no se siente tampoco juzgada. É dicir, expreso o que sinto nese momento. Lo Pois que estou sientes en ese momento. frustrada ou estou enfadada ou estou... Sí, E describo o que pasa. Unha descripción neutra. sí. Por exemplo, a ver, dicídeme unha situación real que querades, que teñades curiosidade por reformular. Teña posta aquí agora unha. Xa vamos un pouco cansadas, verdad? Vale. A ver, aquí teño uns exemplos que os vamos mirar así rapidito para non dilatarnos demasiado. Estos parecen bastante neutrales, verdad? Cariño, imagínate, chegas a casa ás 9 da noite e están xogando os teus cativos coas cazolas ali facendo un ruido tremendo na cociña. E tú dices, bueno, ou un solo, neste caso está o exemplo escrito con un solo. Cariño, estás facendo moito ruido, xoga en silencio. A que non parece que este moi mal? Cariño, estás facendo moito ruido, xoga en silencio. Pero é unha frase de tú. A seguinte, que escándalo, xoga máis baixiño. É outra frase de tú, non? Pero mira que eres escandaloso, vai a outro sitio a xogar. Todas estas son frases de tú. Vale. A estructura alternativa compónse de describir unha situación, vale? Cando, efecto concreto visible no ambiente e o efecto en min. Vale? A orde pode cambiar, podes poñer primeiro o efecto en min, despois poñer o efecto concreto no ambiente ou a descripción do problema. Esta sería pois, unha alternativa sencilla. Vale? Estou moi cansa, sería o efecto en min, cariño, e cando hai ruído ao meu arredor, que é o efecto concreto no ambiente, vale? Cóstame moito descansar. Vale? Bueno, isto sería ao revés. Cando estou moi cansa, vale? E hai ruído ao meu arredor, cóstame moito descansar. Aquí está o tú por algún sitio. Non responsabilizamos de nada. O neno está xogando. Está pasando teta ali, tapando. Pois que pasa? Que tú tes problema con eso, pero non co neno. O neno non é responsable de nada. Ele está xogando, está sendo neno. Que pasa? Que esa situación a ti che provoca un malestar e entonces, claro, lanzas a mensaxe hacia o neno. Vale.
É algo moi sutil, pero se nota. Porque si tú te pos no sitio do neno e recibes esta mensaxe, tú onde estás? Non se te acusa de nada. Está falando, a túa mamá está falando dela todo o tempo. Está falando de que hai ruído, que ela está moi cansada e lle custa descansar por ese ruído. Pero non estás facendo responsable a él de nada. Unha forma de expresalo diferente. E que máis? Isto, a ver, non é fácil. Vale? É sencillo, porque é facer uns cambios, vale? Da estrutura, tal, vamos. Claro, que eso tamén é difícil. Gestionar as nosas expectativas como pais para queremos o resultado ya e tal, complicado. No, ya ou dentro de 3 semanas ou dentro... Hai que soltar o resultado. Isto hai que facelo sin expectativas. Se o outro non me funciona, por que me costa probar isto? Solamente facer un cambio. Xa sei que os cerebros son moi resistentes aos cambios. A veces tamén implicalos a eles. Joder, síntome fatal ahora. Con todo este ruido que hai aquí, que poderíamos facer para que este ruido cese e poda eu descansar un pouquiño? Ocúrreseche algo a ti? A veces cando os implicas tú a eles e lles pides opinión e lles pides ideas, podes dicir unha tontería, non? Pero eles se sinten máis tidos en conta. E á larga, se sinten importantes, dicindo, oh, mira, tuve eu a idea para que mamá estuvera máis tranquila. Si funciona, funciona. Que os nenos son presente e que vas facendo os cambios sutiles, porque, a ver, teño algunhas veces, pues, con algunha mamá me pasou de, claro, nenas de 11, 12 anos, que estás falando de outra maneira, e de repente, de un día para outro, empiezas con los paraqués e con el non sei que, con la intención positiva, e dices, as pícaras, oi mamá, falasme moi raro, sabes, choca un pouco. Tens que ir así sutilmente, ¿no? Pois un día utilizas unha cousa, outro día outra, vale? E acéptano moi ben, os resultados que me comparten, polo menos, son, sí, esperanzadores. Probar. Bueno, nada, quedábame falar sobre o feedback, que é moi interesante, que centremos os feedbacks no proceso, non en valoracións, está bien, que bonito, que guapo, que tal, sino que fagamos valoracións sobre o proceso en sí, porque as valoracións de está bien, es magnífico, que maravilla, ou está mal, as toman como personales e van buscar aprobación constante, ¿no? Con eses feedbacks valorativos. Entón é mellor falar do proceso. Hai en internet un vídeo, que non sei se era un psicólogo, que lles facía aos nenos practicar dar feedback aos compañeiros sobre uns dibuxos que facían. Primeiro dibuxo sobre unha mariposa que ten un nombre, a mariposa de non sei que, non me acordo agora que psicólogo era ou que docente. Entón, pedíalles que fixeran un dibuxo o máis científico posible, o sea, que fora o máis exacto posible. Entón, claro, había varias versións, ¿no? A primeira versión, os compañeiros tiñenlle que dar feedback a nena ou neno. Pero claro, aprender a dar feedback sobre proceso, non, que bonito é el dibujo, que feo, que mal hecho, que bien está, o que... No, vale, esas valoracións no, sino, pues decir, descripción objetiva. Pues esa mariposa tiene la cabeza más pequeña que la de la foto, o las alas están una más pequeña que la otra, o en vez de tener 3 puntas tiene 2. Vale, decir cousas concretas que se ven, vale? É dicir, se a miña nena me trae, imagínate que está aprendendo a escribir,
e trae algo escrito pois que costa entender, que está torcido, etcétera, etcétera, pois non lle digo, ou se está moi ben, non lle digo está ben ou está mal. Digo, pois mira, estas palabras están aquí todas alienadas e aquí esta P está moi ben feita porque ten o pauiño para aquí para baixo. É dicir, se algo está ben ou mal, decimos o porqué. Vale? A barrita da T non se ve ben. É dicir, centralos no proceso. Vale? Non facer juicios de valor sobre o seu traballo. A ver, que podemos decir de vez en cando, ai, que ben está, pois xa está, non pasa nada. Pero non facer sempre eso. De vez en cando ir a como foron facendo as cousas. Ou, mira que, ahora, te acordas que outra vez che salira aquelo, pois que non conseguías facer ben o círculo porque non tiñas maneira, tal, e agora mira que ben che saliu, que foi o que fixeches diferente, non? Centralos en como fan as cousas, non en que o resultado sea bon ou mal ou peor ou mellor. Vale, facer referencia ao proceso, eso tamén lles axuda. E, por último, bueno, os límites, as normas e os valores, que isto tamén poderíamos estar aquí unha hora inteira falando deles, decir que se comunican, non se utilizan a modo de castigo. Os límites, podemos, a mí gustame ver os límites máis como que os pon a vida. É dicir, se tú te tiras de un cuarto piso, te matas. Vale. Si bebes detergente, pues te intoxicas, evidentemente, ¿no? Os límites son naturales, ¿no? Xa os pon a vida. E iso tamén hai que facérllelo ver, explicárllelo, comunicárllelo. Despois están as normas, que son pois as que temos na nosa casa para convivir, ou as normas de tráfico, ou as normas na sociedade que hai que respetar. Vale, iso tamén se comunica. E igual que os límites teñen consecuencias naturais, pois tamén incumplir as normas terá unhas consecuencias. E todo eso se comunica, se fala. E os valores, pois bueno, aí van, cada familia en particular, pois terá, dará máis valor a unhas cousas que a outras, non? Aí, pois cada un goberna a súa maneira, non? Uns dan máis importancia ao orden, outros á limpieza, outros a, non sei, a estar xuntos, outros a comer todos xuntos todos os días, outros só os fines de semana. Aí eu non me meto, vale? Pero sí que é importante que os nenos sepan que valores, que normas e que límites teñen, vale? Porque eso dalles seguridade e dalles un pouquiño, sí, pois esa sensación de que van facer, que vai pasar, non? Se fan unha cousa ou se fan outra. É algo que piden, non nos piden evidentemente, pero inconscientemente os necesitan, non? Para sentirse ben, para sentir seguridade e benestar. Vale. E quería pechar, que pasa que non me vai dar tempo moito aquí, facer unha reflexión sobre a corresponsabilidade, aunque, bueno, molaría que houbera aquí chicos tamén, porque iso nos levaría a un debate interesante. Porque a corresponsabilidade na familia ten moito que ver con roles que aprendimos tanto na nosa familia como nos que nos educaron no ensino, na sociedade en xeral, e que se reproducen moi facilmente, incluso de forma inconsciente. Se transmiten, aínda que non queiramos a veces, non? E hai que ter aí o observador moi activado para velo. A comunicación na parella é igual, porque todo isto de comunicar para os nenos que vimos agora, podémoslo levar ao terreno adultos perfectamente. E coa parella xa non che digo máis. Encima de comunicación afectiva, pois en esas áreas, digamos, máis íntimas é moi importante, vale? A mirada aos nosos modelos de crianza, o que comentábamos antes, de como nos criaron a nós, o ocupar o lugar que nos corresponde, non asumir máis do que nos corresponde, porque nos sentimos ben, o que pasa que despois nos sentimos mal porque asumimos demasiado e entonces estoupamos, non? E a coherencia ven un pouco en consecuencia de ocupar ese lugar que nos corresponde, vale? Se decir, eu asumo certas responsabilidades, pois non asumir máis alá e despois botárllelo en cara aos demais, non? Cando son eu a que collín esas
responsabilidades, non? Pois aí hai incoherencia. E como dixen ao principio de todo, pois a presencia é moi importante, sobre todo para os nenos e as nenas, estar en presencia, cando estamos con eles, os escoitamos, os acompañamos e os acollemos e estamos aí confiando no seu potencial, nas súas capacidades e en que son seres maravillosos. Bueno, tamén un pouco de referencia a que todo isto, que moitas cousas nos parecen super difíciles de incorporar e de integrar, é normal, vale? O cerebro é plástico, é moi plástico, non entende de ben ni mal, só entende do que se repite, é o que fai, digamos, máis fácil de seguir. É dicir, se eu cambio ahora ciertas formas de comunicarme, vale, e as repito durante moito tempo, me vai ser moito máis fácil seguir aí. É o entrenamento que se dá co corpo e coa mente tamén, vale? Igual que si entreno outras cosas que non sean boas, ao cerebro dalle igual, que sea bo que malo. A él o que repitas vai ser o que lle mole máis, non? Por donde vaya, porque tende a aforrar enerxía, un órgano que tende a iso. Entonces, como o cerebro é o hardware e a mente é o software, pois nada, temos o hardware, metémoslle un software diferente, que é agora toda esta información, e practicamos e observamos o que pasa. É moi importante eso, non juzgarnos, non culpabilizarnos, non pensar que o temos que facer todo aí pum perfecto, vale? Darnos permiso para, bueno, experimentar emocións de todo tipo e de equivocarnos, porque non pasa nada, vale? O importante é intentalo e conseguilo de vez en cando, porque os pícaros además son moi agradecidos, moi agradecidos. Bueno, e nada. Non sei se queredes comentar algunha cousa, algo que vos levedes así, un nudo de consciencia importante que... Quieres en práctica técnicas, si vies la próxima sección, contádesme, exacto. O sea, compartir con las redes. Sí. Home, pouquiño tempo para ver frutos, pero polo menos para... Por lo menos. Sí. Sorpresa. Exacto. Ou como vos sentides vosotras. Bueno, pois moitas gracias por vir. Un placer para min tamén. E nada, pois xa nos veremos.